Desvergoñados, imbéciles ou merdas. Eses son algúns dos insultos que levaron ao Partido Popular de Poio a abandonar o último pleno municipal. Uns insultos que, segundo informou o voceiro da agrupación local, Ángel Moldes, veñen repetíndose nos últimos tempos por parte da socialista Chelo Besada. Un dos nosos compañeiros nunha das comisións facía unha serie de preguntas e o primeiro calificativo que recibe dunha das alcaldesas, en este caso a señora Besada, é decir isto é a mesma merda. E despois, máis adiante, lle ven a decir estes son uns chulos. Ao final da comisión, o noso propio compañeiro de grupo, o noso concelleiro, se dirixe a ela e lle di, oiga, entendo que dentro do debate político pode haber de todo, pero evite insultarnos como fixose por debaixo, nos está insultando seguido, nos chamou merda, nos chamou chulos, e nós eso non vamos a soportar. Eso foi xa a salida dunha das comisións. Unha vez que remata estas comisións, dali a 2 semanas, este martes, ven o pleno, e no pleno se produce isto. Polas boas, se lle intentou decir que non o repetise. Como repiten no pleno, nós o que facemos é abandonar o pleno a modo de protesta, que é o que nos queda, porque tampouco temos máis recursos para poder facer este tipo de cousas. Ante estas declaracións, Chelo Besada admitiu que se chamou desvergoñados aos populares, pero asegura que o fixo tras as faltas de respeto que estes demostraron durante a intervención do edil Xulio Barreiro, un feito que aclarou así Ángel Moldes. O primeiro que quede ser claro que o debate nin tan siquiera nin era con ela. Logo non sabemos nin o que pinta ela interrumpindo, porque se ao final hai alguén que interrumpe, vai a ser ela. Aquí había un debate que neste caso estaba a concelleira Rocío Cochón e por outro lado estaba Xulio Barreiro. Un debate dun pleno. Sin máis problemas, non había ningún tipo de problema. Nos habíamos anunciado o voto en contra dese plan de mobilidade, non había ningún tipo, se non dirían que tamén nos fomos para non votar, pero nos habíamos anunciado anteriormente que íbamos a votar en contra. Era un debate entre dous portavoces, non había maior problema. Aquí interrumpe ela no momento que se mete nunha conversación que ni tan siquiera ela tiña a palabra para insultar aos compañeiros, en este caso do grupo do Partido Popular, chamándolles sinvergonzas. Tras estes sucesos, populares volven a incidir na importancia de retransmitir os plenos para que os veciños coñezan a verdadeira cara da corporación municipal. Así os veciños podrían ver realmente como somos cada un de nós, porque moitas veces, e sobre todo por parte desta portavoz do Partido Socialista, a señora Besada, é moi concurrente, ela é moi recorrente o feito de que é a primeira persoa que se quere facer sempre a vítima, é dicir, son outros o que me insultan, pero sin embargo nunca é capaz de demostrar cales son os insultos, non? Logo, así se demostraría realmente quen insulta, quen non insulta, quen traballa nos plenos, quen leva preguntas, quen non leva preguntas, quen presenta mocións, e sobre todo así os veciños poden saber se realmente estes tres alcaldes que temos, que se van a aumentar o soldo a partir de xaneiro nun 15%, se realmente están traballando polos veciños ou se non, por outro lado, poden ver que o único que sustenta a estes tres alcaldes son o soldo a final de mes e realmente poden ver se están traballando polos veciños de Poio. Ángel Moldes recorda tamén que en febreiro de 2018 houve un acordo plenario para que as sesións fosen gravadas e retransmitidas. Un acordo que non se está levando a cabo e que podería levar aos populares a acudir aos xulgados se o goberno municipal non move ficha neste eido.